Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que non lles gusta as rosquillas da Romaría. Para vos vai este programa. E como che decía Lidia, que non me dou tempo a decillo porque xa nos baixaron os micros e non me vou acordar se non yo digo, temos que falar do podcast aos que foches ti de Dragones e Mazmorras. Pois eso ímos falar despois. E nada, que imos a presentar para meter aquí a... Sí, certo. Eu son Carlos Vieito, é un placer arrincar con vos este programa. Estou, como sempre, moi ben acompañado para falar de temas trascendentais, filosóficos, tal vez. Estou a falar de Lady Bacon. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino. Ruega por nosotros. E Shubi. ¿Qué? Será un símbolo masónico, ¿no? Que era eso? dixeches? Idiomas, querido. Que dixeches? Que? Un día explicarei. Un día, hoxe non. Encántame, locura máxima. Pois, como puidestes intuir, imos a falar das crenzas, da espiritualidade, da, simboloxía que poidamos ter. E xusto, ademais, hoxe é mércores 8 este luns foi luns de Pascua. Ajá. O domingo de Resurrección, e vimos da Semana Santa. Resurrection. E por iso imos a falar das crenzas populares e das crenzas que a xente ten habitualmente e persoalmente. Eu prepareino desde outro sitio, vou jodida. Bueno. Non pasa nada. O delicioso. No. Desde que o preparaches? Yo creo en las hadas, no. Bueno, tamén vale. Vale, tamén no, vale. no. Eu collín a palabra creer. E tema aberto. E xa está. É tema aberto. E tema aberto. Ti sempre dis o que vos vexades que ronda pola vosa cabeza sobre esa palabra. Sí. Palabra. Por exemplo, a min, eu xuro, o programa este de facer o delicioso, que viñera a falar de cociña, para mí, eso era o tema. De ritos de primavera. Pois se vos parece, para meterse un pouco en contexto, vou a lanzar as mías míticas, típicas preguntas para ir collendo justo. Quen empeza? Buah. Veña, vou. Sorpréndenos. Eso sí que foi sorpresa. Increíble, canto A ver. menos. A ver, Xubi, A ver. cal é a túa crenza? Avisoche que son ateo, É verdad. O sea, non A me ver, podía non tampouco pasa nada. un trivial aquí de religiones, pero bueno. É dicir, que ti esta semana pasada foches con Artemis, non foches con Jesus. Exacto. Porque a semana estuvo dividida entre os da ciencia, estaban mirando o cohete, Ajá. e os da verdad. religión, Que marrana. que estaban mirando as procesións. Eu vi máis porcentaje de cohete na tele que de pasos. Eso é verdade. Pero todo o mundo estivo mirando pa o ceo, e eso foi moi bonito. Eu ¡Qué que fixen ambos, bonito! ¡Qué bonito! Foi moi Eso bonito. Pero bueno, non pasa nada, tiras No, ao inferno, eu como fixen moito as dúas, ao purgatorio. Eu estive mirando o cohete e traballando para a Semana sí? Santa, así que peor. E fixéchelo amor. E non a guerra. No, Sí, digo porque en Semana Santa... Que pasa? Non se pode? Eu creo que non. Ah, non? Non. Pero- Non comer carne. Miña abuela díxome Dixo unha paja. polo teléfono outro día, chameina eu, pa non me acordo pa qué, díxome, bueno, non facer cousas esta semana, Ah, sí? Díxome de broma, ela que é moi pícara, pero eu creo que sí, que esta semana está prohibido. Claro, que como miñas abuelas están muertas, pues entón non me enterei de eso. Claro, Sinto. ese tipo de crenzas A mí non me non avisan. as, claro, non che salta o aviso. Non me chegou alerta. Claro, ten sentido. Así como anecdótico, unha vez miña avó conociu a Xavi, Sí, cando veo o programa. ali a Ames Radio, quedou flipando cando lle dixo que era ateo. E que estaba sen bautizar. É verdade, dixéradesme. Na mesma mesa. Marchou angustiada por ti, Que se me dá cunha vara. Mi vida. Sí, quería botar uns rosarios. A ver, Xubi, A ver. cal é a túa crenza máis rara que nunca admitirías nunha primeira cita? A crenza máis rara nunha primeira cita. Que non dirías.
Que non diría. Claro, que dices, buf, o gallaco non me pregunte destos temas, porque senón vou ter que contar unha mentirijilla. Creo nos aliens, non sei cuánto. Ah, que te conten de eso. Sí, por exemplo, que che diga... No, que ti queiras ocultar. Que a chica che diga, por exemplo, a rapaza che diga, buah, detesto a peña esta que cree no horóscopo. E ti digas, joder, pues a mí me encanta o horóscopo. E bueno, eu sou máis de Pemán, é máis Vale. fiable. Pois aí sería que me digan que lle gustan os Playmobil máis que os Lego. E ti dirías que che encantan máis os Lego, claro. Con orgullo. E satisfacción. Hombre. Estarás flipando co de Cristiano Ronaldo e Messi. Sí, con todo ese vídeo. No, ia. Que pasou? Non sei que pasou. Lego sacou uns Unha Legos copa do Balón do Mundo. diferentes sets do mundo. de Cristiano Ronaldo, Messi, Mbappé Mbappé e outro era Yamal. Vinicius. Quen? Ese. Vinicius. Que fixeron como un anuncio no que saían todos. Sí. Claro, Pero un era cameo mentira. feito Non por IA. estaban todos na mesma mesa. Vacilas, ma puta ia, Puta ia, tío. Meus, es que isto hai que regulalo xa, estás nos indo totalmente. Pah, bendita ia tamén che. Cada de salvadas que me fixo. Bueno, pero para esas cousas tú non dañas o mundo facendo No, eso. no. Claro, claro. A ver, eu lego destos tampouco, pero... Vale, siguiente pregunta. Dime. Lidia, se puideses crear a túa propia religión, que norma absurda sería obrigatoria? Todo o mundo comendo queixo. Epa! Denominación de orixe, supoño. de Denominación Arzúa. origen, Arzúa Ulloa, para facernos ali moito ben ricos. Pero todo o mundo comendo queixo. É dicir, que abrirían a boca en vez de comer unha oblea, comerían un Almorzo, cachiño de... un talo queixo. Comida, queixo con membrillo de postre. Por exemplo, sempre con queixo, queixo rallado. Sabes, queixo fundido pola noite nunha pizza. Dop. Bueno. Ata beber queixo. Unha táboa de queixo, con queixo, no, máis queixo. e máis, vou máis alá. Creo Un batiqueixo. creo no poder do queixo para solucionarche a vida. Se és alérgico á lactosa, podemos falar. Pero se non, sabes, se non... Sentímolo, Martín. Ah, é verdad, que ti és desos. Sí. Uf, que asco de xente. Ten que tomar a pastilla. Tedes que investir máis I máis D de Arzúa En pastillas para que... para que a xente poda comer queixo. Ou meter as pastillas dentro do propio queixo. esa non é mala. Así xa, pum. No, está ben. Vou ir falar aí con Así Farmacia Saavedra para dicirlle se hai unha posibilidad de facer unha colabo con Arzúa Ulloa e facer aí algo para que os alérgicos á lactosa, pero eu que levo peor antes que os alérgicos á lactosa porque sufren non poder comelo é a xente que non lle gusta, Fatal. Vos creedes nesa xente? Porque eu creo que é mentira. Creo que comen queixo mentras tanto. Xúrbolo, Martín abandona o estudio. A ti gusta o queixo? Repudio. Depende que queixo. Bueno, pois O da pizza, gústache. Hai un queixiño ben fundido. sí. Bien. Vale, pero gusta o queixo. E digo a xente que di, non probo queixo. Non creo nesa xente. Creo que minten. Algo E a ocultan. mentira, igual que a crenza, é ollo cuidado, É ollo cuidado. Siguiente pregunta. Xubi, crees Carlos. Carlos. crees que hai Cuenta. algo despois da morte? Ou pensas que é como iso, apagar o wifi e chao? É que eu sou moi partidario da reencarnación, Non me jodas as preguntas, Xubi. Home, toma como preguntas. Claro De que que Vou te falar da diga. reencarnación, pero Que bueno, sí, no. pues veña, dalle. É Pero que fale pobre da reencarnación. Veña, Eu tamén veña. estou a favor da É que eu... reencarnación. Isto por favor, como se fora un dereito. Estou a favor. Pois sí, en plan, non sei. Para que se permanezca aí na terra, ao final hai como os animais teñen como sentimentos, casi. Entón, ao final, penso que mellor... Pero a están aí. mellor toca che reencarnarte nunha cousa que non che gusta. Unha escalopendra. Nunca sabes, ao mellor unha escolopendra ten un interior emocional bonito. Ou vive a vida. Eu penso moito, digo, é unha vaca, que pensamentos terá? Rumia, sabes? Será unha Xa, é o proceso de volver a escupir a erva, de todo de regurgitala. regurgitala aí. Eso é. E diste, Digo eu. cantos estómagos tiñan as vacas? Tiñan varios, Catro. ¿no? 4. Andar con, non sei, o corpo ten que... Pero que pensan tanto tempo rumiando, sabes? Digo, é que, ollo, cuidado, a reencarnación pode ser un arma de doble filo. Tanto podes quedar moi tranquilo sendo calquer tipo de animal, pensando absolutamente en nada, simplemente en sobrevivir, como que che toque, non sei, un can que está amarrado nunha casa e que ten solo 2 metros cuadrados De perímetro. de perímetro. Para toda a súa vida. Xa. É que iso é heavy, Sí, sí, Ollo co que deseas, porque... Eu tiña unha teoría de neno sobre o da reencarnación que pensaba,
claro, sí que pode servir a reencarnación, pode ser real, porque claro, agora hai moitos máis humanos e hai menos especies de outros bichos. Claro, hai menos especies porque se están reencarnando en máis humanos. Entendedesme? Entón que a reencarnación é ao revés, que son os animais que se convirten en personas. Claro, porque estánse reencarnando, pero só que hai unha especie que se reencarna en máis. E tal. E antes, é como había antes menos humanos porque te reencarnabas máis nunha miñoca. Es que acabo de A barrenar. ficha é a mesma. Claro, pero son as mesmas fichas, pero estánse repetindo o mismo tipo. eu tiño unha sugerencia. Dime. Ahora en relación a isto de reencarnarse, que vai haber máis humanos, todo isto, vos sodes conscientes, espera que vos vai voar a cabeza que eu isto pensei non tonte, de que se te reencarnas noutro humano, polo motivo que sea, vas a usar apelidos que xa existen, nunca se van a inventar apelidos, de feito estánse agotando. Vos pensastes nisto algunha vez? É dicir, eu se algún día teño fillas ou fillos ou o que sea que teña unha planta e lle poño o meu apelido diante, conservará o meu, pero da miña parella non, ou ao revés, e ese será un apelido, puf, que marche. Pero estánse utilizando apelidos que xa existen, non se crean máis. O sea, houve un momento no que se necesitaban crear apelidos, non sei se me explico. Sí. Pero agora xa non. Son apelidos que están reencarnándose. Se están unificando. Claro, non nos Porque parece ao final... mágico. Sí. A ver, eu pensei algunha vez, imagínate como en Estados Unidos ou estos O sea, que Baixona me acaba de dar a cara a vos e foi É que pena. estou non procesando. Pero eres consciente Pero do que estou ten dicindo? sentido. É moi fuerte isto. Non existen apelidos novos. Sí. Estamos utilizando Morren. apelidos. Sí. Morreu xente que nunca morrera. E non se crean novos, que ese é o problema. Claro. Debería haber unha lei que permita crear apelidos. Están morrendo apelidos. Con novas profesións, como por exemplo, que sei, Lidia Carpinteiro, por exemplo. Claro. Pois Lidia Fotógrafo. Eu creo que sería máis convincente para Carlos se o colles polo peito así polo que lle dis. Carlos, eu creo en ti. No, pero é certo. Sí que é certo que están morrendo os apelidos e non dan opción de crear outros. Que me parece algo moi dramático. Algo van a ter ver, que facer, A última Algo bloque tempo... de creación sería nos orfanatos e todo eso, en plan, por exemplo, o meu apelido Dios ven dos Dios. orfanatos de iglesias ou todo isto, que era todo en Totalmente. relación, supoño que sería o último legado de apelidos, ou menos que inventasen. Claro. De onde? Pero ahora xa non, ahora nos orfanatos... É verdad, se aparece un neno ou dos pais adoptivos, ou non, se non adoptan... Non sei, isto habría que informarnos. Se aparece Pero un portal Chama dunha a casa. policía. vou A ver propoñer, que no, chama. vou propoñer unha cousa e que sea unha creenza a partir de agora do exército meque-meque. Si ti tes un animal na casa, faime o favor de poñerlle apelidos. Ah, bueno. Ei, teñen. Se aparece un cativo, unha cativa tal, nun sitio, ninguén sabe de quen é, que poñen de apelido me. o concello no que... Cómprecho. Carlota Ames. No. de repente. Nomes tamén. Nome a parroquia, apelido concello. Pois eu compro cho. Non está mal. E de terceiro apelido, número de teléfono para contactar. A comarca. Pero, O Hotmail. Pero, Código pero o dos apelidos dos animais eu creo que teñen, Que sí que teñen, pero non todos. Digo, ti cando bautizas a... No pasaporte. Sí, pero non todos teñen pasaporte. verdad, Digo que ti na sí, casa bautizas a Firulais É verdad. Vázquez Conde, non? É Pois verdad. Firulais Vázquez Conde, o millor. Por casualidad, si se reencarna en outro animal ou nun ser humano, sabes? Queda con esos apelidos. Queda con esos... Que nadie sabe. Nadie sabe. O mío el día, eu non sei por que teño algo dentro de min que son Vázquez Conde. E pide despois cambiar os apelidos. Tes eso? Ah, no, era Non me unha pasa, xente. non me pasa, pero podría pasarme. A vos nunca vos pasou o mítico de ver cousa, en plan, retratos ou pinturas antigas e que a mí se parecen moito a vos? Flipas. É forte, Pero de animais. Non, coño. Ah. En plan, Mira este can nas meninas, como se parece a mí. Esta miñón? que volado. Pero é heavy, Sí. Home, sí. Ou de xente. É que é Xente que normal. ves e diste, eu esta persona Pero como- conocina noutro mundo, noutra vida, pasou algo. Porque tiña unha conexión, Sí, totalmente. sabes? Ainda que non fales con esa persona diste, de que se me fai tan familiar? Eu digo vos que era iso. Pois era un porco espín. Eu era outro porco espín e conocímonos polo monte, sabes? Algo así tuvo que pasar aí. E a raíz de isto,
Oh. Ti tes algunha superstición ridícula que segues por se acaso? Por exemplo, de paisar por onde vai, non pasar por debaixo das escadas, Sí, pero creo non que romper un cristal. Eu non sei se o contaría aquí, pero eu vou non contar outra vez. Bueno, a min pasa unha cousa desde moi pequena, e é que eu poño as miñas propias metas en canto a que algo suceda ou non. É dicir, se en menos de un minuto pasa por diante de min unha muller co pelo teñido de morado, cóllenme para este traballo, ou vaime pasar esta cousa, e fago. Ese non? É que é moi Jódome, difícil. jódome. Pero ao final te pos un criterio Póñome para un- crear eso, porque dices ti, en plan, no, vai a aparecer 3 nenos. Pode No, parecer, eso non pois fa. unha cousa moi Solo probable. facer cousas moi buscadas. Moi buscadas. Ah, vale. Claro, claro, Claro. claro. Seguro que es das míticas que di teño que pisar liñas brancas, o asfalto é lava. Sí. Ya, ya, É de feito, cando paso polo paso de peos, blanco, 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 sabes? Non vago blanco, ningún Non blanco. podo no. pisar a liña das baldosas da Pero non é beirarrúa. ningún tipo de trastorno obsesivo compulsivo. É simplemente tontería. É que me gusta ser así. Pero de verdad Pois é que sí. unha superstición así desta... Non dependo de nada, só da miña propia crenza. Como te quedas? Eu marco no que creer. Digo, si en menos de 15 segundos, a veces é moi subliminal, si en menos de 15 segundos pasa un coche vermello, que é moi pouco probable, vermello en plan, boom, vermello, sabes? Pásame tal cousa. Ou vou ir a tal sitio. Ainda me vas ou crear vai tal esa cousa estar ben. dependencia, maldita sea. Ora vai me pasar. E hai veces que non funciona e digo, bueno, vou dar 15 segundiños máis. Ou con outro color de coche. Claro, suele pasar sempre, a movida que suele pasar sempre. É unha maneira de automotivarme. Hostia, se pasa sempre que eres Non adiviña. sempre, non sempre. Hai veces que digo, Ao va, mellor pois xa está, es non pasa nada. Medio meija. Imagina. O miña nai é meiga. Ou túa nai é meiga. Estou cantando unha canción. Tú, Ana, Sí, sí. Xubi, cal é a teoría máis absurda que coñeces sobre como funciona o universo? máis absurda. Sí. A ver, o da panspermia ten moito Que? que ver, Que é iso? A panspermia era de que orixe do planeta é porque veu un bicho do espacio. Non é un bicho, veu É te. vida bicho. nos Bueno, meteoritos. bueno, é, pues que o, é que o vendiu como se viñera unha nave e soltar aquí... Bueno, caeu por gravedade, en plan, así dixo, vou dar unha volta e caeu así de repente. Pero eso foi porque veu unha bacteria e nos aniquilou. No, No, creo o claro. universo, a vida. Que iso comentaba hoxe no traballo. Non sei se sabedes, pero os que están ali ora na cápsula de Sí. Artemis, eles, as súas necesidades son expulsadas fora da nave e viaxan polo espacio. Ah, que E nos pode lle caer, dixe- que nos pode caer. No, e lle dixen Como as gaviotas. as miñas compañeras, imaginades que nós, a humanidade, a vida, somos caca dunha nave espacial alienígena que pasou por aquí e soltouna, como fixeron os da Hostia, eu cápsula. pensei que ibas decir algo tipo que en algún momento esa caca, sabes, como caerá. Cae nun planeta e crea vida. Nunca escoitaches a canción de É esto. Mi agüita amarilla? Non. No. E te la ia a... Dentro canción. Sí. Pero é sería eso. moi interesante que dun zurullo saia un planeta. É que nós a miñas vimos dun zurullo. Un E nós- zurullo alienígena. Interesante. Nós o que pasa é que do planeta estamos facendo un zurullo. É un concepto diferente canto menos cercano. Por eso os ricos queren marchar del. Lidia. Dime. E este venche ao pelo, ademais puxina e dixen, ojalá que lle toque xusto cando... Cal é o ritual máis absurdo ou ridículo que fixeches por se acaso funcionaba? Funcionaba. Por se acaso. Claro, Como é que por se dicir, acaso. isto é moito dos actores e as actrices, non? De que a mellor facedes o de tocarvos a Sí, sí, sí. cabeza... Eu doulle unha peitada, eu doulle unha cornada a todo o mundo antes de salir á escena. Así? No peito. Ben. Que dis como Zidane? Así. Así a todos. En serio? Sí, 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 sí. Sí, porque me activa e me conecta con esas personas, entonces fago. E Menos mal despois... que non o fas con nós, Ya, Todos os días, verdad. en plan, vamos. Toma, chupa. A nós solo nos dá abrazos e mimos. No, pero eso, por exemplo, fago en Iribarne. Despois, ao mellor en Tromso xa hai outra cousa. Sí, hai como certas cousas como que querer en algo sempre te relaja. Eu direi por que moi non pequeniño foi que unha sea. cornada, pero a primeira vez que conocín a Lidia, Douche un ostión. entrou no set, de repente saliu no set, hola, eu son Lidia, chocoume aí o puño e volveu para dentro. Dis. Sí. En Amer Radio.
No, traballando en voz. Ai, xa ves. Xa ves. Eu acordábame, pero Lidia, no. Xa ves que lle importo. No, tío, pero pareceme moi guai que te... Ese ten ese sonido. Pareceme moi guai que te acordaras de eso. Iso é porque poucas actrices se che acercan a facerche puñito. Ahora estás que meter aí. Sí ou non? Sí ou non? Sí ou non? Es que son la... Sabes cando máis contacto hai cos actores e cos actrices? Cando se colan para comer. Ves? Pero eu son das míticas que digo, no, por favor, ide vos, e me poño ao final de todo. Toma esa, polo cu. E ten que vir a de produción en plan, Lidia, no, tes que ir ti diante, tes que pasar por procesos. Pero son desa persona. Son ese tipo de persona. Hai clasismo a hora de comer? Obviamente. Sí? Sí. Eu son o que día o auxiliar de produción. Bueno, entón tamén teñen que pasar as de peluquería, non? E pasan. Porque as paso eu. Que forte, Hai clasismo en todos lados, Carlos, de que che sorprende. Xa, iso é verdad. Non sei se tiñades algo preparado, entendo que sí. É máis, pode ser. Mas que é? Você quer contar algo xa? Temos Xuve. menos de 10 minutos. Menos. Sim. Dios. Pasou voando. Dios. Nada, eu quería falar... Bueno, eu quería primeiro dicir que creo muchísimo na República. Vale, ben. Voto a favor. Vota en E despois quería preguntaros unha cousa. Se vos deren a elegir, vos preferiríades querer en algo, é dicir, ser vos os que credes en algo, ou facerlle querer a xente en algo? Vivir na ignorancia ou... Non ten por qué, depende dos métodos. Ou facer vivir a xente Claro. A segunda, facer vivir a xente na ignorancia. O sea, encántame que facerlle creer a xente en algo xa sea A pa ti ignorancia. a ignorancia. Dixe, no, eu xa aplicou, no chaval. Aplicáchelo totalmente. Sí, porque van ser felices. Polo menos sufres ti solo, pero se os demais non sufren... Claro, un pouco así, vivir cunha felicidade baixo un engaño. Ollo Sí. que facerlle creer a xente en algo é creo que das ferramentas máis poderosas Sí. a nivel de Pero manipulación. se é bonito, sí. Claro. Pero- Bueno, bonito hasta un punto. Porque os Reyes Magos e Papá Noel e os ratoncitos eran moi bonitos. Hasta un punto. Claro, Hasta que pasas un duelo. Estou pensando... por E te exemplo, despides. nestes exemplos, por exemplo, é bonito facerlle creer aos cativos de que existen cousas máxicas e chulis. Claro. Pero non preferiría seguir creendo ti neso. É que eu creo que vou ser das que diga que prefiero creer eu. Porque decido eu en que creo. A mí meterme por... Sabe? Pero prefiero. Non sei se me explico. Sí, É un sí. temazo isto, Sí. Despois está o apartado de creer nun mismo. Eso xa o No, deixamos eso- para ir a terapia. no, Sí, ese é xa- outro ¿No? tema. Claro. Su eso propia xa- religión, ¿no? Efectivamente. Eu non son moi creyente, o sea, de feito, ahora mismo non practico ningún tipo de religión máis que a da República Independiente da miña casa. Punto, acabouse. Pero, se teño que creer nun santo, vou dicir dous. Ah, bueno. Vou En dicir- Santa Eulalia. No, en Agapito, Ah, San Agapito buscame un sitito, porque me atopa moitísimas veces sitio para aparcar, San Agapito. Non é que coincidira xusto que marchaba alguén, no. Foi Agapito que eu pediñe e digo, Agapito, búscame un sitito, Agapito, Pois eu pensei que a rima era outra, xuro polo... Es que sí. Agapito, búscame un sitito e que non me toquen el pito. Sí. Tamén. Pois estou moi agradecida porque me atopa moitísimos sitios sempre. E logo, por herdanza familiar, a Virxe do Carme. O sea, Virxe do Carme, Jesús, a Virxe do Rendal. Porque sí que é certo que non son religiosa, pero miñas abuelas creen moito na Virxe de Rendal. A min ofreceronme moito a esa Virxe. Eu aprobei moitos exámenes gracias a Nosa Señora do Rendal, teño que decir. Ganei moitas competicións de natación gracias a Nosa Señora do Rendal. Pasaronme cousas maravillosas. Chegou un punto no que eu xa lle preguntaba a abuela, pero ofrecíchesme? Non, ofrecíchesme, fuchesme a ofrecer, non? E entonces eu máximo respeto a San Agapito e a Virxe do Rendal. Desde aquí, un saludo celestial. Esta reflexión non pode ser máis gallega que hai. É dicir, Sí, Miña amiga sí. María, por exemplo, cree moito en Santa Clara, lévalle huevos. Lévalle huevos a Santa Clara. Cada un co seu. E o mellor despois son as persoas máis ateas ou agnósticas do mundo. Cagámonos en Dios 24/7. Pero Pero- e hai esa cousiña aí chula, bonita. Eso é. Sí. Eso é. Mística. Pero vamos, que eu dir a iglesia non o levo moi ben, chicos.
Arderé en el infierno con orgullo. Arreda de min, anticristo. Ai. Ti traes algo diabólico. Eu que seguía falando. Diabólico, de repente sonou italiano, non? Eu quería falar máis da reencarnación. Por favor. Que animal querías ser? Se vos pudieras reencarnar. Porque, por exemplo, quería ser unha tortuga cun Precis un skate. actor. Tartaruga ou sapo Samesuga. concho? Sape concho. porque Que non é o diferencia hai mesmo. entre tartaruga e sapo A concho? tartaruga mariña e o sapo concho de terra. Que bonito, que bonito, que bonito. Pois a Mari, en realidad son anfibios, así que da igual un que outro. No, unha nadas a outra camiñas. Son anfibios, podes cos dous. Sí, pero unha pasa máis tempo Será unha de mar e outra de río. No. Sí, por o dulce, tío. No. Hai Tírate cando eres tortugas que son biólogo. terrestres, Unha fai a súa vida Solo terrestre. na auga e outra fai a súa vida na terra. Eu penso que haberá híbridas, non? Sí, Home, tamén. sí. Pero... Ave pero mariña, esta- sí, supoño. Mola máis, son máis bonitas. E viven máis. Ah, eso non sabía. Non sei. No, a de Darwin No. vivía máis. Que trolas. Están ensinando cousas Que aos trolas. mequemeques mal. Que trolas! Pero é verdad. Hace trampas. Sí, De neno de 5 anos. seguro que roba quesitos no trivial. Mira, Ai, o queixo. eu non sei se me reencarnaría nalgo, o sea, reencarnaríame sí, opto pola reencarnación, pero teño dúda de se iría de auga, de terra non, xa suficiente terra. De auga ou de aire. Eu penso que tiraría máis polo aire, digoche unha cousa. Tipo, sí, unha ave migratoria, sabes? Que voe moito, que voe muchísimo. Pero E que moi vexa alto, moi largo. O sea, moitas distancias. de moita distancia. Sí, que voe. Ou de repente un colibrí, sabes? Algo Tamén. así. Ti mira que ten que ser unha migratoria que pase por Arzúa para roubar un queixo polo camiño. A cigüeña. Tamén. A cigüeña. No, porque a cigüeña ten moito traballo traendo nenos ao mundo. E non me cunde a mí Pero moito. Pode ser traes un unha- neno e levas un queixo. Tamén, a Pode ser verdad? unha golondrina. Moi ben. Pero a golondrina depende se é europea ou africana, carga máis peso ou non. Tamén. Buah, eu quédome con un Polo queixo, paxaro. digo polo queixo. Tamén. O cunha vaca. Imagínate ser Voladora. unha vaca Voladora. e poder axudar a dar o alimento máis increíble da historia. Eso sería moi épico pola miña parte, de repente reencarnarme nunha vaca. Pola terra. Que armas ti aí? Eu teño claro no que me reencarnaría. A En que- Non volo, UFO porno. No, non volo digo, volo poño. Porque yo sé que nadie sospecha jamás de la mariposa. Yo no incendié el colegio, les digo que fue la mariposa. É que é buenísimo. Reencarnaríame nunha boloreta. Ai, que Unha bonito. falfala. Porque nadie sospeitaría da boloreta. Also, a volvoreta. Por detrás. Bueno, imagínate a ti ca crisálida, ou xa de repente mariposa ou ca crisálida é todo gusanito Pero con imagínate todo o que- proceso de No, evolución. a putada, vos vistedes bichos. Sí. Imagínate ser a crisal... A ser crisálida. Soy una volvoreta. Oh, soy una linda mariposa. Que personaje tan majestuoso. É buenísimo. É buenísimo, é unha volvoreta travesti. O sea, a persona que o pensou Totalmente. intentando incluir a comunidade queer de forma totalmente Xa. sutil foi maravillosa. E despois co da Xoaniña, non? Que a tomaban por travesti e que era Sí, todo o contrario. todo. É buenísimo, eh. Fantasía. É É que, que gran fomos criados- película, gran película. Fomos criados por temas guais. Había de todo, pero eso molaba moito. Ou Malcolm, que agora volviu a outra vez. Volve agora. Volve agora. É certo. Pero que en Malcolm había nenos que os seus pais eran gays. E era como Había- que... Sí, pero era como, bueno, sabes, normalidade. Bueno, porque era tamén unha serie moi irreverente, moi rebelde, como moi pouco protocolaria, sabes? Era como... É o rollo de ser travesti tamén, que o vían cun totalmente Bueno, normalidade. e as ser mariconchis? travesti. Que eras As mariconchis? mariconchis? As de Sinchan? Ah, As vale. mariconchis. As mariconchis, es que as mariconchis eran o mellor. Hola, neno. Chora nos Nos meus meus peitos de peitos. silicona. Pois rematou o programa, Que chicos. me estás contando? Sí, quedan 30 segundos por se queredes lanzar unha mensaxe. Fuchedes a Ferrol a ver a procesión? No. Menos mal, é que fui traballar ali. Puxeron bañas para pagar, como en Córdoba, que se querías ver a Deus había que pagar. No, tanto non, que eu sepa. Pero Iba a facer un chiste que digo, é que xa pues, non volvemos a Ferrol na vida. Orre Dios, o que está claro é Pero que
Si de creer en algo, Guapa, guapa e guapa. divina. Ese meme pasará a historia, definitivamente. Xa está sonando a alarma. Me encanta. Joder, macho. Bueno, de creer en algo, crédenos mequemeques, que nós protocolariamente damos misa todas as santas semanas. Estaría Exacto. guai que se a partir de agora facéramos así como os Facéramos. Facéramos, que vendo latín facerum, Cerum. os shows que sempre dicimos que íamos facer e nunca facemos, Tipo unha festa, un xantar, unha festa popular, o qué? ou ir a Unha un misa. día a facer algún sitio, repartamos queixo como obleas. Bueno, pero pájalo ti, porque o queixo está aquí caro de carallo. Non pasa nada. Imos ali o Gadis de oferta. Queixo crearon. Cuerpo de Cristo. Cuerpo de Cristo. Amén. Si foran ames, diríamos ames. Amen. Ames. Pois, nada, chicuelos, Bueno, con esta un bizcoito. ante todo, crede en jefes como a Carlos que antes de meter os tenis no seu estudio, vos compra unhas chanclas Monísimo. monísimas. No, no. Isto acaba de suceder e está sendo... Ai, mi má. Sin preparar. Pero saca a túa chancla para que vexa. Comprou unos chanclas de todos. Mira. Como se nota que son ateo que eu nada. Paso de todo. Creo que non se aprecia. No, Paso de vuestras filosofías. a ver, dame ti a túa e poño no meu plano e ti colle a miña. E así apreciase. Apreciase. O de Carlos non, retórcelle un pouco máis o pé. Menuda X de xabarín. Ala, Bueno, se queredes ver que estamos facendo, mirad o vídeo. Xa temos portada po vídeo. Pois nada, mequemeques, despedímonos. Moitas grazas, Xubi, moitas grazas, Lidia, moitas grazas, Martín, e moitas grazas a todos e a todos vos que creades ou non, sede felices. Quereden vos, sobre todo.